todas e a todos. Sin dúbida estamos impactados polas consecuencias tráxicas que tuvo a Dana en Valencia e queríamos amosar a nosa solidaridade cas vítimas e cas familias. Neste senso, os pediríamos guardar, antes de comenzar o acto, un minuto de silencio para amosar esta solidaridade con as vítimas. Gracias. Moitas gracias a todos. Buenas tardes, compañeros del Ateneo. Me han pedido mis compañeros del Ateneo que haga la presentación de Cristina García Fontán, lo cual me llena de orgullo en el fondo. Cristina es una profesora, es arquitecta, doctora arquitecta por la Universidad de Coruña y es una investigadora también, fundamentalmente en las cuestiones de hábitat, de sostenibilidad, de cambio climático. Digamos que ha estado vinculado en su corta trayectoria, porque es muy joven, a temas como la planificación estratégica, la ordenación del territorio y del paisaje. Como no se nos escapa a nadie, hoy, desde hace unos días, es un momento especialmente intenso en relación con este aspecto, que a veces pasamos de largo, ¿no? Realmente estamos acostumbrados a plantearnos los problemas que nos están viniendo encima por cuestiones de cambio climático, por cuestiones de transformación del planeta, pues estamos acostumbrados a vincularlo con el asunto de las emisiones de CO2. La emisión de gases de efecto invernadero, que tienen, como todos ustedes saben, extraordinarias consecuencias. Pero yo me quiero acordar hoy aquí del doctor Millán Muñoz, que fue director, un ingeniero, un gran investigador también, que fue director del Centro de Estudios Ambientales del Mediterráneo desde hace muchísimos años. Desgraciadamente falleció a principios de este año. Y el doctor Millán hizo una teoría del clima, después de haber estado viajando por todo el mundo, haber prestado servicio incluso en la NASA, etcétera, hizo una teoría del clima que llamó de las dos patas, ¿no? Del clima y de las transformaciones que tiene el clima, ¿no? Una de las patas es la que manejamos con mucha cotidianidad, que es la de las emisiones, como he dicho, del CO2, pero hay otra pata que es la de la hidrología, es la de los efectos antrópicos sobre el paisaje. Y en realidad esa otra pata que ha sido ignorada y que está muy, muy al alcance de la gestión, incluso me atrevería a decir que diaria, porque no es otra cosa que los efectos o el resultado de determinada forma de entender el territorio, de determinada forma de entender el crecimiento de las ciudades, de determinada forma de entender los territorios agrícolas que sirven para alimentar a las ciudades. Pues esa pata es la que él vinculaba con el mayor riesgo precisamente en su tierra, que era Valencia, ¿no?
Y esa pata, sin duda, esa gestión irresponsable que estamos haciendo de nuestras ciudades, de nuestros territorios, de nuestro paisaje, es la que puede tener consecuencias, como hemos visto desgraciadamente estos días, devastadoras, ¿no? Imposibles de compensar, imposibles de defendernos, de proteger a nuestras familias, nuestros negocios, nuestros sueños, ¿no? Entonces, pues me toca hacer esta presentación, Cristina, que estoy seguro que va a añadir alguna reflexión sobre el paisaje, que normalmente lo entendemos también cotidianamente vinculado al ocio o al placer, a la belleza, pero tiene esa otra componente que Cristina conoce muy bien, que está vinculada a la propia supervivencia de nuestra especie, el planeta. Así que, Cristina, adelante, muchas gracias por estar aquí. Bueno, boas noites e moitas gracias, en primeiro lugar, ao Ateneo por invitarme, non? E a todos os membros por estar aquí, porque é sempre un placer ver tamén caras coñecidas. Moitas gracias tamén pola presentación de Ángel, non? Porque realmente, aínda que cando empezamos a falar desta charla, non? Desta conferencia, foi fai máis de un mes, claro, todo cambiou en esta última semana, non? Pero realmente non tanto, non? Porque o que me interesa tamén, non, contar en esta conferencia foi que, claro, bueno, hubo que retomar cousas que xa tiñamos moi contadas e que ás veces parecen sabidas, non? E cuestións que xa se teñen falado dende fai moito tempo e que quedan como olvidadas, non? E parece que cada vez estamos inventando a roda cando a roda xa está bastante inventada, só hai que poñela a rodar, non? Hai que poñela en práctica, non? E, dende logo, bueno, pois vou intentar facer unha presentación onde, bueno, pois, sobre todo, máis que solucións, invitar á reflexión e a definir un cambio de modelo, porque eu creo que necesitamos cambiar o modelo de habitar, o modelo de planificar, e que non podemos seguir vivindo por encima das nosas posibilidades ambientais ou das posibilidades ambientais do planeta, non? Realmente necesitamos bueno, pois, reflexionar que somos primeiro mundo, pero temos problemas que parecían que non estaban no primeiro mundo, non? Que podíamos controlalo todo, e non todo o podemos controlar, dende logo. Bueno, para empezar, non? Digamos, entendendo a relación entre Santiago como cidade, como territorio e como paisaxe, ten moito que ver tamén co lugar que ocupa no territorio, non? Co lugar que ocupa no mundo, non? E un deses aspectos fundamentais é, bueno, pois que estamos no mundo e que estamos, digamos, que recollemos, non? Un montón de camiños que chegan aquí con un obxectivo tamén, non? E que, bueno, somos parte dese mundo e somos partes desta, digamos, constelación, non? De cidades e de percorridos dende longa parte da historia, non? Dende ese momento inicial, non, de Santiago, tampouco me vou a poñer aquí a falar da historia, non, de Santiago, pero sí me gustaría mostrar como dende o urbanismo tamén sempre nos gustou falar dende os límites, non? Cando se fala de cidade nos gusta saber o límite da cidade, nos gusta marcar, non? Na época medieval o límite estaba claro, había unha muralla, había os que estaban dentro do muro e os que estaban fora do muro, non? Pero se sabía claramente o que era cidade e o que non era cidade, non? Se representaba cada vez máis, non? A cidade co seu entorno, coa súa paisaxe, co seu territorio que a circundaba, non? Que era, bueno, pois, e aparecía dibuixado coa mesma importancia, non? En este plano vemos como aparece a cidade e o seu entorno inmediato, os seus campos de cultivo, os seus, bueno, pois a súa paisaxe productiva tamén, de unha forma como moi detallada, non? Dando tanta importancia, digamos, ao que ocurría ao redor da cidade. E, sobre todo, en estos planos históricos sempre había unha constante moi importante que era o bo debuxo da auga, non? O debuxo de como eran os sistemas e como funcionaba a cidade, os territorios e, sobre todo, a relación entre os camiños e a auga. Por que? Pois porque había que optimizar moito onde se colocaba a infraestructura, non? Onde se facía unha ponte, porque non se podían facer 50. Había que facer unha, e esa tiña que estar no lugar máis seguro e no lugar máis eficiente, non? E isto é un pouco, quizás, as aprendizaxes do territorio cando non tiñamos toda a técnica, non? En este plano de Santiago, por exemplo, de
907, pois vemos como están representados hasta os regos, non? Como están representados todo ese sistema da auga e toda esa, digamos, esa forma desa paisaxe donde o edificado, os edificios están en blanco, vemos aí os monumentos, os edificios importantes están en vermello, pero que está realmente representado é o territorio e a paisaxe, non? Donde está perfectamente representada a Alameda, coas súas árbores, non? Donde todo este cuidado, donde están representados os xardíns interiores, non? Por exemplo, o xardín que está aquí detrás, non? Na Rúa do Vilar, que eu vivín moitos anos aquí no número 21 e lle teño moito cariño a esta rúa, non? E a ese patio traseiro que aparece aquí, non? Que aparece en a ver, este patio traseiro que aparece aquí, ¿no? Que é donde está. Bueno, todo isto eu creo que é importante ter en conta e, bueno, pois recordar, non? Sempre cando, bueno, pois esas estructuras eran perfectamente definidas e representadas, non? E agora, bueno, facemos un pouco de salto no tempo e vemos, bueno, pois como foi evolucionando todo, non? Moi rápido e donde, bueno, pois empezamos a, como dicía Ángel, non? Pois gran parte destas cuestións do cambio do clima teñen que ver coas emisións de CO2, pero non solo, non? Tamén teñen que ver co cambio de uso do suelo, teñen que ver bueno, pois con toda unha serie de transformacións que influen non só a nivel atmosférico, sino que tamén influen na auga, nos océanos, na acidificación, por exemplo, dos océanos, que tamén eso nos influe. De feito, o problema das danas tamén é esa absorción da enerxía calorífica, etc., dentro dos mares ou dos océanos. Claro, outra reflexión é, creamos, no 2015, creo recordar, os Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable do planeta. Realmente, bueno, pois hai algunhas cousas que teñen que ver directamente co CO2, como pode ser a produción de comida, a inseguridade alimentaria, que produce o feito da variación da productividade, o cambio dos nutrientes, do contido de nutrientes da propia alimentación, etc. E tamén a contaminación do aire. Estas cousas redundan en aspectos moi importantes tamén que teñen que ver con todo este quentamento global e coa acción do clima, pero tamén coa saúde das persoas. Hai un empeoramento debido a todas estas cuestións do empeoramento. Pero me gusta especialmente este gráfico porque fala da porcentaxe de emisións de CO2 pola población mundial. Entonces, os ricos, que somos nós, que somos como un 10%, producimos o 49% dos gases de efecto invernadoiro. Entón, non está equilibrado. Temos que falar de equilibrio territorial, de equilibrio mundial, casi, cando falamos deste tipo de cousas. Porque, bueno, pois, ou cambiamos de... Por eso, digamos que temos un punto de inflexión, que é o 2030, que está aí ao lado, e que ou cambiamos ou isto empezamos a ter problemas, e iso estamos empezando a notar. Estamos casi no 2030, donde se prevía que iba a empezar a haber problemas se non se eliminan gran parte deses, ou se non se reducen gran parte desos gases de efecto invernadoiro. E paralelamente, como tamén decía Ángel, aparece un incremento exponencial da poboación mundial. O sea, necesitamos vivir en un sitio. E realmente isto é unha grande colisión, o aumento de poboación exponencial a nivel mundial co que pasa coa necesidade de reducir as emisións. O mundo non está distribuído por igual. A densidade de poboación a escala mundial varía, se concentra en determinados puntos. E esos puntos son o que vemos aquí en este plano. Donde se concentra a poboación mundial? Bueno, está bastante claro. Na India, en China, en Centro Europa
e a zona da costa este americana. Claro, onde aparecen os puntos de risco climático? Pois aparecen en puntos bastante vinculados a esta poboación. Por qué? Pois porque nos colocamos en sitios donde non cabemos, donde impactamos sobre ese territorio polo volumen tamén de xente e por a forma de asentarnos. E despois ven este plano tamén que, bueno, pois, digamos que eu levo moitos anos manexando este plano e que realmente, pois claro, o vemos, non é nada novo, pero donde máis habitantes hai é donde hai máis risco de morte por inundación. Eso é un ABC. Bueno, pois, non é nada novo, nin nada que poidamos pensar que é improvisado, non? Isto é algo que se sabe. Dende a Unión Europea aparecen un montón de políticas, xa dende fai varios anos, sobre todo a European Green Deal, agora a recentemente lei aprobada da Lei de Restauración da Natureza, que se aprobou este verán, que implica unha liberación de máis de 25.000 kilómetros de cauces, liberar, digamos, esos cauces para a súa mellora ambiental e outras moitas iniciativas. Dentro destas está todo isto que agora estáis escoitando, seguramente moito máis, a implementación da infraestructura verde de Galicia, implementación da infraestructura, bueno, pois todo isto é necesario establecer unhas estrategias top-down e bottom-up, como se suele decir, para de arriba a baixo e de abaixo a arriba para tomarse moi en serio o que está pasando e realmente intentar abordar todo isto de unha forma responsable. Bueno, pois non vou a entrar en isto. Aquí, por exemplo, pois eso, xa no ano 2018 traballamos xunto á Fundación Juana de Vega, a Universidade da Coruña e o Instituto de Estudos do Territorio, se traballou en facer esta proposta de rede de infraestructura verde da área urbana da Coruña. Bueno, está ainda sin... Isto se fai, pero despois non se aproba, nin se mostra, nin ten un impacto de momento que se poida ver. Se acaba de aprobar este verán a Estrategia Galega da infraestructura verde, perdón, a Estrategia de Infraestructura Verde de Galicia. Non, fai un mes, me parece que se aprobou, o 17 de outubro, perdón. E, bueno, pois é unha estrategia que pon en marcha unha serie de cuestións, pero aínda de forma moi tímida desde o meu punto de vista. Dende o punto de vista territorial, nos temos, ademais do tema do cambio climático, temos máis riscos, non só, aquí, por exemplo, vemos, que non se le, penso a lenda, pero o que está en vermello é a plantación de eucalipto, no ámbito da área urbana da Coruña. Como, bueno, non teño este plano de aquí, pero realmente o que está máis en vermello, o que vedes é os eucaliptos que chegan aos cauces de auga, non? Vedes? Bueno, pois isto todo é superimportante entender que os ríos son a nosa vida, a vida do noso territorio e que teñen que estar limpos, que teñen que estar saudables, que teñen que estar cuidados, e iso implica que temos que facer políticas para evidenciar que un río non é un tramo municipal que pasa por Santiago, nin é un tramo que pasa por Ames. Un río é un río e hai no que tender de forma conxunta, de forma única, e empezar a facer esas planificacións moito máis ambiciosas dende o punto de vista das concas hidrográficas e de todo isto. Bueno, tamén en contraposición aparece toda unha serie de cuestións relacionadas coas dinámicas demográficas recentes tamén en Galicia, donde vemos onde se coloca a poboación. Onde está a densidade de poboación? Bueno, pois a densidade de poboación está nos núcleos urbanos, nos concellos urbanos, pero recentemente a poboación se empeza a colocar nas coroas periféricas dos concellos máis urbanos. Bueno, xa tuvestes aquí a Lucía Cerrada, que ten a súa tese tamén sobre a área metropolitana de Santiago, e ela xa evidenciaba tamén na súa tese que
digamos, os puntos que iban a ter maior, que iban a sufrir máis e que iban a ter menos posibilidade de reacción ante o cambio climático son os concellos das periferias urbanas, non? E o vemos en Valencia. O problema non está na cidade de Valencia, o problema está nos concellos pequenos de 10.000 habitantes, 15.000, 12.000, que incrementaron a súa poboación nos últimos anos, pero que non teñen mecanismos de xestión para facer fronte a isto. E iso é algo que temos que reflexionar, porque sí que hai pois hai estudios, hai pensamento, hai moita forma de abordar como tratar as cuestións dende unha visión máis de área urbana ou de rexión metropolitana, máis que dende a idea do propio concello. E retomando, cousas xa como pasadas, do ano 2008, esta investigación que fixemos para a Deputación da Coruña, dende a área de urbanismo, con Xosé Lois Martínez e outros compañeiros, José Irín e Roberto Pardo, fixemos esta investigación sobre a definición dunhas áreas supramunicipais para a provincia da Coruña. Pois aquí xa traballábamos na idea de entender cal era o sistema de vilas, entender como era esa estructura, entender tamén cales poderían ser esas áreas supramunicipais. Non é nada novo, porque xa todo isto está moi falado e visto, pero sí que é importante recordar que sí que hai como unha investigación sobre estructura territorial, hai unhas directrices de ordenación do territorio, hai unha lei da paisaxe e ordenación da paisaxe de Galicia. Hai un montón de legislación a disposición de técnicos e administracións para poder traballar sobre estas cuestións. O problema sempre son cando hai que definir os límites. Agora tamén estamos en discusión con isto das fusións e das non fusións, pero non vou entrar aí en eso, porque non sería moi longo, pero sí entender que as relacións son complexas, e van moito máis alá dos límites municipais e que temos que contar con que esas relacións se dan. A maior parte da xente que faleceu estaba nos coches, movéndose. Por qué? Pois porque nos pasamos movéndonos en coche dende un sitio a outro, dende o traballo, ata a casa, ata as compras. Por que temos que utilizar tanto o coche na nosa vida diaria? Iso é a gran pregunta. Toda esa xente que perdeu os seus coches realmente debe volver a comprar un coche? Debemos volver a retomar ese modelo de volver outra vez ao coche? Non o sei, é a gran pregunta. Eu mesma, o ano pasado, fixen un experimento, se me morreu o coche, se me estropeou. E estuve un ano sin coche. Tuve que comprarme un coche fai 2 meses, pero porque xa non podía ir máis gorroneando, pero o intentei. Eu, vivo en Santiago, traballo en Coruña, co tren é fácil. O problema é que, claro, tamén sou arquitecta e me dedico, teño que ir a obras e é máis complicado, poder chegar a determinados sitios en determinados horarios, pero para a miña relación coa universidade, coa Escola de Arquitectura, eu perfectamente, e de feito coincido moitas veces no tren con algúns compañeiros tamén, perfectamente podemos traballar co tren, pero non moito máis. Entón, pois se fai complicada estas relacións interterritoriais se non contamos con un cambio na mobilidade e un cambio de paradigma na forma de movernos polo territorio. De feito, eu, tuve que, ao final, comprar un coche. As relacións interterritoriais son, como vemos aquí, por exemplo, isto é un exemplo das áreas sanitarias. Claro, son moi complexas. As cidades necesitan prestar uns servizos. Aquí, por exemplo, o Chus está prestando servizo a unha poboación, este dato igual é antiguo, pero de uns casi 400.000 habitantes. Claro, esta xente depende de vir ao hospital para calquera tipo de problema. E cando plantexamos que a área do hospital, temos que planificar tamén como se chega, dende todos estes puntos a ese edificio de primeira necesidade que é o hospital. Pois o mesmo pasa nas outras áreas sanitarias. Está eso pensado? Colocamos os hospitais en puntos relacionados coa mobilidade colectiva? Pois en principio non moito.
E iso que en Santiago non é onde está peor colocado, non? Pero bueno, fallanos, eu fixen a tese sobre as universidades e os hospitais e realmente, bueno, pois é un caso bastante paradigmático, non? Entendendo, bueno, pois como resumo, non, desta investigación, o que decíamos era, bueno, non sei se temos que poñer límites, non sei se temos que poñer límites municipais. Hai moitísimas formas, as cidades se estenden, as áreas urbanas se estenden, necesitamos realmente ter territorios interconectados e territorios con unhas conexións complexas, donde ás veces as cousas están en dous sitios, non? Padrón pode estar como punto de referencia da ría de Arousa, como punto de referencia tamén de entronque coa zona da ría de Muros Noia e tamén é un punto de interdependencia con Santiago, non? Entonces hai, de repente, puntos que toman unha significación territorial moito maior da que, se os miramos de forma independente, parece que teñen, non? Bueno, isto quedou reflexado en un libro que, ademais, bueno, o truxen para a biblioteca, non? Por se alguén ten interés, pero, bueno, pois foi como unha oportunidade tamén de reflexionar sobre o territorio provincial e a necesidade de introducir, non, a idea da área urbana de Santiago, donde, bueno, pois traballamos máis en detalle, non, o que era a definición dos concellos, traballamos a nivel parroquial realmente, non a nivel municipal. E entonces as cousas sacaban outras formas, non? Cando un traballa a nivel parroquial con esa estructura e non co concello como unidade. E aí, pois, salen outras formas de mirar o lugar, non? De mirar o territorio. Igual que se observamos, non, os cambios ou o que é o solo urbano, pois o solo urbano é continuo, non? Se conectan os solos urbanos dos diferentes concellos da periferia, non? Aquí vemos Santiago, Ames, Teo, incluso un cachiño de Brión, non? Vemos como, bueno, pois aparecen distintos modos de habitación a través das urbanizacións, a través das diferentes formas de habitar, non? Que é, por exemplo, aproveitando sempre o efecto fronteira entre a planificación de un concello en relación co Concello de Santiago, non? Pero isto tampouco é digamos que o podemos tomar como algo bo ou como algo malo, pero vamos a intentar verlo como unha oportunidade de, bueno, pois está o máis cerca posible de Santiago, vamos a intentar pensar en isto de unha forma máis cohesionada, como unha área, e non, pois, me preguntaba hoxe pola mañán un periodista da Voz, non? Que a xente se vai de Santiago para vivir, non? Se vai de Santiago para comprar unha vivenda. Bueno, eso é porque consideramos que eses sitios de fora non son Santiago, pero Bertamiráns é Santiago, bueno, é o Concello de Ames, pero esa xente ten un modo de vida no que durme en un sitio, durme en un concello, traballa en outro, vai ao millor a ter ocio en outro concello e volta a casa, non? Eso é Santiago. Claro, bueno, estaba aquí mirando a Mercedes, non? Pero que realmente eu creo que temos que ter esa amplitude de pensar que o territorio necesita ser planificado dunha forma moito máis integrada, non? E non cada un a súa parcela de control ou de xestión, non? Porque ao final ten que ver coa xestión, ten que ver con que os presupuestos, os orzamentos son municipais, non? E ten que ver con que non hai un órgano de gobernanza. Para que poida isto ser posible, ten que haber un órgano de gobernanza a escala supramunicipal, que é algo que tampouco é novo que estou dicindo, ni moito menos, non? É algo que realmente, bueno, pois eu creo que urxe, non? Por exemplo, bueno, pois as relacións entre as urbanizacións e a paisaxe, como está tratada esa paisaxe, non? Cando realmente esa paisaxe deixa de ter a súa función de provisión a nivel territorial e pasa a ter simplemente un uso habitacional, pero de dormitorio, non de vivir, non? Aí non se vive, ou se vive, pero non con toda a complexidade que implica vivir en un entorno urbano.
voltando máis a cuestións máis amplias, non? Sempre está ben facer como o zoom, non? En varias dimensións sobre o territorio e evidentemente o tema da auga é un tema importantísimo, tamén o tema das relacións co territorio, os camiños e tamén cos elementos naturais de primeiro orden que temos aquí, non? Aquí, bueno, pois vemos o que se ve en azul é a cuenca, non? A bacía do Ulla, non? Claro, pois nós estamos aí tamén e todo isto, o que pase en ese espazo ten impacto, non? E ahora mismo, bueno, pois temos outros debates aí que non vamos a sacar, pero que realmente temos que non é algo que está pasando en un punto de un concello determinado, sino que será algo que impacta en toda esa cuenca, non? E centrándonos máis, non? Pois o ano pasado traballamos xunto con varios investigadores da universidade e tamén presentamos estas cuestións ao Concello, non? E traballamos sobre unha cuestión sobre cos alumnos de paisaxe sobre que se produce en Santiago, non? E como, digamos, cal é o territorio de Santiago dende un punto de vista da mirada da productividade, non? Bueno, e empezamos a traballar sempre, a mí me gusta traballar cos alumnos, sempre é unha oportunidade tamén para aprender, e empezamos a traballar dende a auga, non? Eu sempre lles estou falando da auga e sempre lles insisto moito, son a pesada da auga, e nunca se é suficientemente pesado, parece ser, polo que se ve, pero sí que é bonito, non? Ver este plano, por exemplo, sobre a rede hidrográfica de Santiago, non? Santiago non é só o Sario Sarela, Santiago ten o límite norte do Tambre e tamén ten unha parte que vai cara a Ulla, non? Entón, é un territorio complexo, amplio, riquísimo, é un concello moi grande, co cual, deberíamos ter moitas posibilidades e temos moitas posibilidades, non? Eu creo que hai que ser sempre moi positivo e que hai que traballalo dende as oportunidades, non? Bueno, aquí vemos toda esa rede menuda hidrográfica que é a que irriga todo este territorio de gran riqueza, pero que tamén, tamén ten esta cuestión dos riscos de inundación, non? O estamos vendo moitas veces agora cando chove. Por sorte, en cotas baixas non está afectando a zonas habitadas, pero sí que afecta a algunhas infraestructuras, non? Isto si miramos o Concello de Santiago, pero si miramos cara a un lado, si miramos cara a Bertamiráns, este é o risco de inundación do núcleo de Bertamiráns, vale? E vemos como aí encima hai edificios de vivenda. Non sei se se ve ben. Aquí hai bastantes edificios que se ven así como oscuros, pero hai moitos edificios aí, non? E hai todo un núcleo aí, digamos, con risco de inundación. Entón, estas cousas que pasan en Valencia, non as temos que ter como algo que poida pasar de forma tan lonxana. Estos son os datos que se poden ver no visor do Plan Básico Autonómico e no visor de estos visores de inundacións que hai do Ministerio tamén de Transición Ecolóxica e os imprimín esta mañán, o sea que unha cousa de acceso público, non? Vemos aquí máis en detalle, vale, non me acordaba que sacara esta tamén, vemos aquí en detalle as edificacións, non? E que vemos que está aí? Bueno, pois vemos unha urbanización e vemos as zonas, vemos en esta zona, non? Unha urbanización, a ver se a vexo por aquí, e vemos todos estos bloques que están colocados ahora no centro do núcleo urbano. E, bueno, pois isto está recién feito. Isto teremos que pensar, non? Que o que estamos facendo, non? Cando edificamos e cando medramos, non? Facemos medrar as nosas periferias, non? Porque iso tamén é xente de Santiago, non? O mesmo pasa en Oroso, temos esa outra parte que tamén está en risco de inundación. E, bueno, isto é, se miramos solo o Concello de Santiago, non?
vamos a pasar do tema da auga, que era algo máis sobre o territorio, sobre este territorio de Santiago, este territorio productivo, que ten pois moitísimas parroquias, moitísimas, digamos, riqueza, unha cantidade de fragmentación do territorio que implica tamén unha certa calidade da terra deste lugar. Santiago con unha superficie de 22.000 hectáreas aproximadamente, donde non todo é igual no concello, si vemos o mapa xeolóxico vemos que non é todo igual, que varía e que realmente, bueno, pois temos zonas onde o suelo será millor e zonas onde o suelo terá menos valor, índonos xa máis hacia esta parte como da investigación sobre a productividade, analizando tamén os usos do solo de a que estamos dedicando estas 22.000 hectáreas, bueno, pois o 30% de toda esta superficie, da superficie que non é urbana, perdón, se dedica a produción agraria. Despois veremos que tipo de produción. Outro 33% de produción forestal, pero de eucalipto ou pino. E despois, bueno, pois hai unha mínima parte de especies caducifolias, o construído que é 2.500 hectáreas e, bueno, pois unha parte de matorral tamén de 2.712 hectáreas, A nivel parroquial, por exemplo, isto sería a parroquia de Sabugueira, vemos como aparece en ese color verde máis intenso o que é a produción forestal de eucalipto e despois, bueno, pois o que é a zona agrícola e a zona de caducifolias. Si volvemos á tabla xeneral do Concello, o Concello en bloque, vemos os alumnos fixeron tamén esta tabla de potencial productivo da terra en base a toda unha serie de documentación que se pode extraer de diversos servidores sobre a capacidade productiva do suelo en Galicia e vemos como aparece este plano, que é moi interesante porque a maior capacidade productiva dos suelos se dá hacia o polígono do Tambre, se dá tamén hacia a zona do sur do Concello, non tanto cara ao norte. Vemos que hai, en total, de uso agrícola no Concello, das 22.000 hectáreas, 6.200 aproximadamente son suelos de uso agrícola. E desos, 1.752 hectáreas están dentro dos suelos urbanizables do Pexón. Entón vemos como temos aí unha hipoteca de suelo urbanizable, digamos coa calificación de urbanizable, pero que realmente, algúns deses suelos sí que teñen capacidade de producción agrícola, por exemplo, e son suelos que están parados. Claro, se di, Santiago non ten espacios para construir. Bueno, hai un montón de suelo urbanizable sin desarrollar. Pero suelo urbanizable hai. Outra cousa é que se desarrolle ou non se desarrolle, pero hai. E ese suelo, por exemplo, ahora mismo, se alguén quere poñer en producción ese suelo, pois hai certos problemas de xestión, porque ti en un suelo que está urbanizable non podes construir unha nave para producción de calquera cuestión agraria ou, pois hai como unha certa cuestión que esos suelos están como á espera en vez de estar en uso e en producción, que eu creo que isto é algo tamén que deberíamos debatir, que podría ser interesante para o debate, entender que o suelo fértil é absolutamente un luxo que non podemos despreciar, porque todo o mundo está buscando suelo fértil e nos estamos, de alguna forma, desbotando ese suelo. Na transformación do territorio e da paisaxe de Santiago tuvo moito que ver a concentración parcelaria para a introducción de un modelo productivo, en teoría, moito máis eficiente, pero que transformou a paisaxe. Isto é unha parte, unha parroquia do sur do Concello, onde se introduciu esta
concentración parcelaria e se fai toda unha transformación deste suelo. Deste suelo, en teoría, vemos que era un suelo que nos anos 50 estaba en absoluta produción e agora o que ten é moitísima máis produción forestal, non tanto agraria. E o que serviu foi de soporte de construcción de moitas vivendas unifamiliares. Bueno, pois isto tamén é algo sintomático e algo que bueno, pois cando falamos de dispersión, pois temos que entender como se vai producindo. Bueno, todos o sabemos porque todos coñecemos. Despois, entender como é tamén a nivel de fertilidade ou de traballo, como se vincula esa productividade a un solo. Por exemplo, na parroquia de Villestro se ve como aparece moi pouco suelo de producción agrícola, cando históricamente o tiñan moitísimo maior. Bueno, e para non enrollarme moito con isto, a distribución dos principales cultivos que se cultiva en esas hectáreas en Santiago, pois se está cultivando moi poucas hectáreas de gran, moitas hectáreas de cultivo forraxeiro, pouco tubérculo, hai apenas 300 hectáreas de castaño, outras 400 de frutais. Bueno, digamos que hai moi poucas hectáreas de producción máis que o cultivo forraxeiro e o resto están a prado. Por que? Pois porque o que temos é moitísimo forestal de eucalipto, moitísimo prado para producción leiteira e produción de millo para darlle de comer ás vacas, pero non estamos producindo nada para comer nós. Non se produce, salvo a xente que produce para autoconsumo, hai moi pouquiña produción no Concello de Santiago de alimento, de alimento para a poboación, cando era a vocación de todo este entorno de Santiago era producir alimento para a cidade, e agora mesmo pois non estamos facendo eso. Entón, bueno, pois así como se cambiou o modelo para introducir coa concentración parcelaria esa produción que vemos que non está resultando moi beneficiosa, porque, bueno, pois hai un montón de problemas da xente que se dedica á gandeiría e vemos que non é realmente a solución, digamos, máis sustentable, pero, bueno, eso é outra cuestión. E xa para ir como centrando e terminando, intentar reflexionar tamén sobre as persoas, sempre poñendo as persoas no centro, porque os territorios os habitamos nós e hai unhas realidades poboacionais, hai unhas realidades demográficas que temos que ter en conta cada vez que planificamos o noso territorio. Bueno, pois hai unhas formas de habitar que temos que mudar. Por que? Pois porque non podemos habitar nas mesmas condicións cando temos 20 que cando temos 30 ou 40 ou cando temos 70. Temos que facer unha forma de habitar adecuada e o problema que ahora mismo está tanto en debate sobre o tema da vivenda, bueno, pois que tipo de vivenda necesitamos para o século XXI xa mediados, é a hora de pensalo. Necesitamos o mismo modelo habitacional, necesitamos comprar todos unha casa e pagar unha hipoteca 30 anos e vivir sempre na mesma casa, ou necesitamos ir cambiando de modelos habitacionais durante a vida? Pois eso é o debate, e non é o que se está falando moitas veces. Estamos falando de outras cuestións. Dúas pinceladas que quizás traía máis para o tema do debate: o tema do envellecemento da poboación en Galicia, é moi evidente en determinados territorios, e ten moito que ver tamén coa porcentaxe de vivendas vacías en Galicia. Claro, bueno, pois isto é moi... Necesitamos vivenda, temos moitas vivendas vacías, haberá que pensar, en vez de seguir construindo vivendas e máis vivendas, en traballar en un maior equilibrio territorial que non se centre tanto no urbano e que teña unha misión un pouco máis equilibrada no territorio, e non seguir alimentando, digamos, esta cuestión de crecemento urbano, sino que o mellor os centros urbanos teñen que decrecer ou estabilizarse para que outros territorios poidan
sobrevivir, non? Ou poidan, digamos, volver a ter outra función ambiental, outra función productiva, porque vamos a necesitar reequilibrar o territorio dende o punto de vista productivo e dende o punto de vista ambiental. Bueno, e xa como, bueno, dando así as últimas, porque non sei se me estou pasando de tempo, non quería deixar de facer tamén unha reflexión sobre a beleza, non? E sobre a paisaxe e sobre a necesidade de manter tamén certas cuestións identitarias, non? Dentro do especial e do maravilloso que ten esta cidade, non? Donde a relación entre, digamos, o noso entorno, a nosa paisaxe, os nosos montes, a nosa historia, é algo importante e que non debemos perder de vista, non? E que sempre, digamos, cando un habita o territorio, habita e mira máis alá, non? E a relación, por exemplo, que a mí sempre me gusta contar, non? E ver da relación da cidade e dende os montes da cidade co Pico Sacro, non? Como un elemento fundamental que forma parte da cidade e forma parte da paisaxe da cidade. Entón, a paisaxe acolle cousas que están pasando moi próximas e que están pasando moi lonxe, non? Entón, eu creo que esta reflexión a temos que ter en conta e que cando proxectamos algo na cidade temos que ter tamén sempre esa mirada, non? Ou esa forma de entender que é o que estamos integrando dentro da nosa forma de planificar e da nosa paisaxe, non? E despois cuestións, bueno, prácticas, importante, o tema do incremento da temperatura das cidades, non? A necesidade de intervir, non? Non é quere decir que non vayamos a ter que intervir, temos que proxectar e temos que cambiar moitas cousas. Eu sempre lle digo tamén aos meus alumnos que traballo van a ter moito. Probablemente non en facer novas urbanizacións, pero en modificar todo o que está mal feito. Hai moitísimo traballo por facer, non? E creo que iso é tamén o interesante, non? De entender que temos que traballar cos elementos naturais, coas solucións basadas na natureza e coa, digamos que cando falamos de humanizar, non? E o que facemos é formigonar unha plaza, eso non é humanizar nada. Eso é, temos que reintegrar outros animais, outros seres dentro do noso ecosistema, non? E entender as cidades como un gran ecosistema donde as árbores non son elementos illados, sino que son parte de un bosque urbano e cuestións que teñen que ver con integrar aspectos que forman parte, non? Da vida. Tamén deixar de falar de urbano, rural e esos límites, porque xa non podemos falar desos límites, porque xa non vivimos con límites. Tampouco de repente nos vamos a poñernos ahora todos os límites de repente, teremos que ir transformando as cuestións, non? E quería, bueno, pois traer, non? Sempre existe, bueno, sempre está, non? E eu creo que tamén como muller e urbanista que me dedico a isto, hai que reivindicar tamén un pouco o papel da muller no pensamento sobre a cidade, non? Un papel que foi como moi levado a un segundo plano moitas veces, pero que realmente é importante retomar, non? Xa pois a cuestión de Jane Jacobs que falaba nos anos 60 sobre a necesidade de mirar as comunidades, de non fragmentar, de non poñer en primeiro lugar o coche, de intentar recuperar e ver a vida das cidades, non? E ela que traballaba sobre a cidade de Nova York nos anos 60 en loita con Moses, que era o planificador que estaba metendo as autopistas dentro da cidade de Nova York, e ela conseguiu parar unha delas, non? Co traballo coa comunidade, non? Co traballo coa xente, iso é algo moi importante, non? Outro libro que tamén me parece moi interesante e que é bastante divulgativo, fácil de comprender, de Izaskun Chinchilla, que é La ciudad de los cuidados. Bueno, pois este libro reflexa tamén moi ben ese cambio de paradigma a hora de mirar a cidade. Xa non podemos mirar a cidade só en términos de productividade e de crecemento, temos que mirar a cidade en relación á calidade de vida e como podemos
digamos, facer unha cidade moito máis amable para todo o mundo. E cando falo de cidade, falo de un territorio máis amplio que a parte puramente urbana, non? Bueno, estos son libros que se poden como conseguir. Poñendo en primeiro lugar, pois eso, como eixo fundamental, a auga como parte desa experiencia, e con eso quero dicir que é importante tocar os elementos, é importante ter auga, é importante tocar a auga, é importante sentir a auga. Este é un proxecto moi bonito de un paisaxista francés en Burdeos, na Plaza da Bolsa de Burdeos, de Michel Corajut, e é un exemplo de facendo un elemento de deseño paisaxístico para recuperar un reflexo da bolsa, de onde estaba o río antes o río chegaba aí, e como a través deste elemento se xenera un espacio tamén para o ocio, para o disfrute, para tocar agua, e que tamén sirve para, nos momentos nos que na cidade fai 30 e pico grados, haxa un punto para refrescarse, non? E tamén, bueno, pois como exemplo tamén deste traballo con solucións basadas na natureza, no outro lado do río Garona, en Burdeos, esta intervención de Michel de Vigne, que traballa con unha rexeneración pensando, bueno, hai que rexenerar toda unha zona de porto, antes de saber que queremos facer ou antes de recuperar todas as edificacións, fagamos un gran viveiro urbano. Ese viveiro, ese ter árbores medrando nese lugar, é gañar tempo, porque as árbores necesitan tempo. Non se fai paisaxe de un día para outro. Para ter árbores de 5 anos fan falta 5 anos. Para ter árboles de 10 anos fan falta 10 anos. Se cortamos árbores de 100 anos, necesitaremos outros 100 anos para ter a mesma árbore. Eso non ocorre cos edificios. Cos edificios os podemos construir moi rápido, pero as árbores non. E entón, pois, esta é unha reflexión que temos que facer para a paisaxe moderna e para o urbanismo moderno. En primeiro lugar, plantar árboles. Da igual, se necesitamos movelos, os moveremos, os trasplantamos, pero necesitamos ter solucións que despois non sexa a solución traer árbores de Bélxica, cada un pagando 15.000 euros por exemplar, non? Temos que plantar. Temos que ter árbores autóctonas, vexetación autóctona que axude a solucionar e a mellorar a relación coas nosas infraestructuras, a relación coa rexeneración urbana de zonas industriais, etc. Isto, por exemplo, podería ser o que 20 anos levamos falando do Porto da Coruña. Se estuveran aí plantando árbores, algún, pois estarían medrados, non? E, bueno, como reflexión final, pois falar desta idea de incorporar a ese pensamento da cidade o que hoxe en día se chama perspectiva de xénero, que non é máis que empezar a pensar en todo o mundo, e non só na parte productiva, sino tamén na parte reproductiva, porque co problema demográfico que temos, ou empezamos a pensar na parte reproductiva, ou senón isto non pode funcionar. Ser conscientes dos problemas que xenera a urbanización, o efecto illa de calor, e que hai moitos mecanismos para solucionalo. E termino como con 5 ideas, 5 apuntes moi claros que son, non son unha solución, son unha reflexión sobre cales son as claves de un urbanismo máis inclusivo, pensar na proximidade. Pois hai un montón de iniciativas sobre a cidade dos 15 minutos. Pensar se é posible esa cuestión de acercarnos a distancias que poidamos camiñar ou que podamos ir en bicicleta. Pois eso é algo importante. A diversidade, entender que somos diversos, que diversos en funcións, diversos en autonomía, etc. E que temos que proxectar para todo o mundo. Autonomía, accesibilidade e seguridade son outra das cousas importantes a ter en conta. É algo que debe acompañar a todo o plan. Vitalidade e vida, quere decir incluir vida e novas vidas dentro do pensamento sobre a cidade. Introducir, pois eso, nos pasou unha pandemia, que de repente a xente descubriu que na árbore que estaba cerca da casa había un nido de algo, ou que de repente, pois,
bueno, de repente tamén viñeron os xabaríns, non? Pero, que quere dicir que estaban cerca, pero entender que tamén nos temos que implicar como cidadáns no que pasa na cidade, non? E que esa implicación ten que ver con un maior cuidado sobre o espazo público, sobre o verde público, sobre fixarse, sobre cultivar, sobre traballar, non? Sobre intentar conectar. E unha última cuestión que o estamos vendo co que está pasando en Valencia, necesitamos representatividade e participación. É fundamental que non decidan por nós, sino que sexamos parte da decisión, non? De unha forma activa e proactiva, non? Entendo sempre como algo que suma, e eu creo que, bueno, pois é algo que realmente hoxe en día xa están os mecanismos e hai formas de implementar, pero implica un traballo colectivo tamén, e iso pois tamén hai que traballar para poder facelo, non? E, bueno, en principio creo que remato así, non? Muy bien, Cristina, muchas gracias. Ahora abrimos un turno de preguntas o de reflexiones que quiera alguien hacer. Pues adelante. Hola. Hola. Te he oído durante la conferencia afirmar y describir la desigual distribución poblacional en Galicia, ¿sí? Centrada, vamos a decir, en la zona atlántica, en la costa. Y quería preguntarte, viendo cómo de alguna manera criticas o te refieres a la concentración de esta población en ciudades y sus áreas circundantes, y por ejemplo, una solución no podría ser, sin ofrecer posibilidad de teletrabajo, es decir, para fijar a la población, por ejemplo, distribuir consellerías aquí de la Xunta de Galicia a sitios, por ejemplo, como Calvos de Randín. ¿Sí? Es decir, estoy, por ejemplo, en una ciudad como esta, esto puede sonar un tanto atrevido, pero estoy, por ejemplo, pensando en el caso de una importante multinacional del sector hostelero que tiene toda la atención internacional en un lugar tan improbable como Chantada, vamos, el Grupo Tusa. ¿Sí? Y esto, por ejemplo, no podría hacerse con la Xunta de Galicia, insisto, sin ofrecer posibilidad de trabajo, para que la gente se vaya a Calvos de Randín o a Chandresa de Queixa. Claro, cando falo de equilibrio territorial, hai unha cuestión importante, que non todo o territorio está igualmente comunicado. Entonces, claro, ¿dónde se concentra a población? Donde hai comunicacións e servicios. Se pode facer eso, pero habería que reequilibrar territorialmente as comunicacións e os servicios. Entonces, claro, canto se tarda a Lugo? Pois desde aquí. Pois, evidentemente, non é o mismo a relación con Coruña que a relación con Lugo, por exemplo. E xa non estou falando de irnos a Calvos de Randín, estou falando de irnos a unha cidade capital de provincia galega. Entón, pois hai un desequilibrio territorial que non foi atendido, digamos, durante esta... Bueno, hai unha planificación territorial que foi moi esquecida, non? E xa, claro, eso provoca a desecación dos territorios máis periféricos deses lugares, non? Digamos que o efecto é como unha esponxa, non? De absorción ou de irrigación, non? Ao final, pois é unha cuestión pensada. Bueno, moitas gracias pola túa intervención. Eu estou, preocúpame bastante o tema da gobernanza do espazo urbano, non? En concreto do espazo urbano de Santiago, non? Porque evidentemente non está integrado, non está xestionado. Hubo intentos en outras ocasións de se formou unha mancomunidade de municipios, tamén está o tema que contempla a lei de réximen local de áreas metropolitanas, pero a verdade é que nos últimos, eu diría, se se avanzou algo, nos últimos 20 anos o tema pasou a mellor vida. Agora se plantexa a posibilidad de fusión de municipios.
non sei se iso é factible sin antes haber, de alguma maneira, comenzado a colaborar en aspectos como o urbanismo, a planificación territorial e o transporte, que son elementos absolutamente esenciales. Como ves que se pode avanzar en este camino? Eu creo que solo se avanza en políticas con presupuesto. O sea, si se dota de un ente con un presupuesto de les damos dinero, si hacen alianzas, bueno, non tan así, non? Pero, digamos, se un crea un mecanismo de un ente que non sei se fan falta máis entes ou mellor as propias diputacións poden axudar a organizar este tipo de cuestións derivando certos presupuestos, derivando presupuestos á xeneración de áreas metropolitanas e órganos de xestión. A área metropolitana de Barcelona funciona, ten presupuesto, claro, e que ten que haber algo que anime a xente a fusionarse ou a unirse en un obxectivo común. Moitas veces estas mancomunidades que se fan teñen como obxectivo mellorar ou optimizar o que se gasta en determinados servicios, como recollida de basuras ou o tema das augas, por exemplo, da auga de abastecemento ou incluso saneamentos. Claro, porque que dotar de infraestructuras un concello é moi caro. Entón, se se fai de forma integrada, en vez de ter, o mellor, 3 SEDAR, se poden ter menos, ou en vez de, ou se pode facer un abastecemento de auga moito máis coherente, ou se pode loitar de unha forma máis cohesionada na recuperación dunha marxe fluvial, e non que sea de forma tan, digamos, independiente, non? O Concello de Santiago só pode actuar na súa parte do Concello. Se non se coordina co seguinte Concello, non hai continuidade co seguinte. Entón, eu creo que a única forma é que haxa un órgano de gobernanza con unha dotación de presupuesto. Senón, eu creo que non hai forma de que isto xa son debates moi que levan moito tempo en riba da mesa e, bueno, terían que tomarse en serio, porque hai formas de facer plans territoriais integrados, as directrices de ordenación do territorio o recollen, hai formas de unirse, hai, pois incluso dentro da lei de paisaxe, por exemplo, se permite facer os plans de acción integrados, facer os pactos pola paisaxe entre diferentes administracións, digamos que hai un montón de mecanismos, pero o problema é poñelos en práctica. Cristina, hola, ¿qué tal? Muchas gracias por la conferencia. Vamos a ver, o plano que poñías de Bertamiráns, que a toda esa superficie inundable, é impresionante, ¿no? A mí, por lo menos, impresióname. ¿Por qué crees que sucede eso? ¿Cómo é posible que, habendo, en fin, tanta normativa que cumplir, tantos procedimentos e tantas administracións pendentes, como é posible que pasen estas cousas? Cal é a túa impresión? Bueno, pois ten que ver co que presentaba eu ao principio dos planos onde se representaba a auga. É que a auga se está representando últimamente un pouco millor, pero nós cando facemos cartografías ou cando traballamos con cartografías, os ríos, aínda a día de hoxe, non hai un solo río ben dibuixado en ningunha cartografía. O hai que redibuxar cada vez que vas a traballar con un río. Entonces, se non está dibuixado, non existe. Se é un regato, non existe. Se é unha braña, se pode rellenar, entre comillas, non? Entón, isto aparece agora, porque se fan en serio estos planos, se están facendo en serio, pero cando se aprobou o planeamento de Ames, quero pensar que isto non se sabía tanto. O que pasa que isto é sempre como a pescadilla que se morde a cola, non? É como cando en Sada se inunda el sitio que se llama Cantalarrana. Claro, a ver... ou cando temos un sitio que se nos vamos á toponimia tradicional do entorno de Bertamiráns, estou segura que ese sitio se chama a Braña de non sei que, hai Cantalarrana en Bertamiráns, non ves? Cantalarrana é o topónimo que marca a diferencia. Entón, ao final, claro, pois se te vas a poñer un edificio en un sitio que se chama Cantalarrana, non. Pero claro, cando traballamos sin pensar na toponimia do lugar, no que se sabe do sitio, a xente de aí sabe que eso se inunda, eso estou segura. Os que habitaban ese territorio fai 100 anos, estou segura que aí non hai ningunha casa
de menos de 30 anos. O sea, estou segurísima, aí se sabe que se inunda. Que pasa? Que quero pensar que cando facíamos os plans, non agora, non? Pero tamén a falta de información, a falta de contacto co terreo, a falta e a especulación urbanística, a ver, ten que ver con todo eso, claro. Terreos baratos, inundables. Eu quero dar unha noticia positiva, unha impresión miña. Estuve facendo sendeirismo hai anos pola parte alta do Tambre. Pois encontreime unha fraga inmensa que drena a auga e que abastece onde nace o Tambre. E dixen, que sorte temos ter un río así que nace con augas tan puras, polo menos na alta cabeceira. Despois non sei. Sí, é que realmente é unha sorte. Eu quero lanzar a mensaxe positiva de que temos o nacemento do Sar, temos o nacemento do Tambre. Realmente hai a auga en Santiago é algo que é un valor tremendo, non? Que é un valor increíble e que a cidade o sabe, non? E a cidade estructurou os seus parques en torno aos ríos, non? Que digamos, a planificación urbana, o plan de Santiago é un bo plan en ese sentido, non? Pero o que quero dicir, o plan de Santiago tuvo a sorte de ser un bo plan, pero non tanto o dos concellos limítrofes, non? Por eso pero eu creo que é importante porque, claro, ao final todos contribuímos, non? Ao que pasa, augas arriba e augas abaixo, non? Pero sí, a verdade que temos moita sorte. Hay que entregar el obsequio en nombre del Ateneo. Cristina, muchas gracias.